Este é un ano diferente. As cousas cambian. Mais aló da importancia de ter en conta o que acontece no teu contorno, o máis relevante é que xa és estudante da universidade. Comezas unha etapa que te marcará como persoa e como profesional. Comezas a escribir un libro cheo de follas en branco que encherás coa aventura da túa vida. Xa empezaches a coñecer na túa facultade algúns dos teus deberes e algunha das túas obrigas como estudante. O equipo de goberno da universidade, co reitor á cabeza, súmase a esta acollida. Xa coñeces o teu centro, así como o equipo de dirección e o persoal que te acompañarán os próximos anos. Como vicerreitora de coordinación do campus de Lugo, convídote a que te asomes a unha fiestra desde a que se ve un panorama máis amplo. A USC, varias veces centenaria, é unha das máis recoñecidas en España e en Europa. Eu represento en Lugo a institución e coordino un gran equipo humano que vai estar ao teu dispor. Pronto te decatarás de que o campus vai te ofrecer moito máis que docencia. Tes que aproveitar ti tamén o noso potencial investigador, con centros tecnolóxicos punteiros, laboratorios e mesmo un museo da época romana o máis visitado de toda a cidade. Tamén terás unha serie de servicios ao teu dispor para apoio da aprendizaxe ou mesmo para o teu lecer. Os teus profesores irán achegándote a esta nova realidade da que ti tamén tes que ser protagonista, porque os investigadores e investigadoras e os profesionais de referencia do futuro están hoxe aquí. Pode ser ti. O campus de Lugo é unha realidade complexa, da que seguramente coñeces ou empezas a coñecer os seus lugares máis emblemáticos, desde as facultades ata o seu maravilloso contorno natural. Mais aló do que destaca a simple vista, están lugares dedicados á xestión e á investigación, como a Aula de Produtos Lácteos, a Granxa Campus Terra ou PEMADE, a plataforma de enxeñaría da madeira estrutural. En pleno centro histórico da cidade, atópanse as dependencias da Vicerreitoría, que tamén conta cun auditorio e cunha interesante oferta cultural ao seu redor. Xusto ao carón está o Museo Universitario Adomus do Mitreo, polo que cada ano pasan máis de 20.000 persoas de todo o mundo. Contamos tamén cunha serie de instalacións e servizos que abofé que enriquecerán a túa vida universitaria. A Biblioteca Intercentros, o Servizo de Deportes, o Centro de Linguas Modernas, o Servizo de Orientación Laboral, o Servizo de Normalización Lingüística. Non dubides en consultar a páxina web ou o noso persoal para coñecer máis de todas as posibilidades que están desde xa ao teu alcance, para que a túa experiencia no campus sexa o máis enriquecedora posible.